Despois do descanso estival, os xadrecistas de Carballedo agardan con ansia o inicio das sesións da Escola de Xadrez, que ten acadado unha gran resposta nos últimos anos no municipio e a través do colexio, tal e como se ve neste torneo escolar organizado na Barrela, no que xunto aos de Carballedo participaron alumnos de outros centros. A técnica de cultura do Concello de Carballedo falou do inicio desta actividade. Van a empezar a mediados do mes de novembro, en concreto temos previsto que sexa o día 18, martes, e todas as clases serán os martes, igual que en anos anteriores no colexio, no recreo que hai despois da comida, despois do comedor, e vai dirixido a todos os nenos e nenas do colexio de primaria, todos os cursos de primaria. Neste momento estamos ultimando a información para enviar as notas informativas aos domicilios. Os pais que queiran escribir aos rapaces, pois como en anos anteriores, simplemente cubrir a autorización que se lles envía. E nada máis, non se necesita ningún requisito, simplemente pois animar a todos os nenos e nenas que participaron os anos anteriores, pois que o sigan facendo, e os que non participaron que se animen a participar. Xa son uns 4 anos os que leva en marcha esta escola en Carballedo cunha participación de máis de 30 alumnos.